A Coral Chantadina estará presente o vindeiro día 24 na parroquia Chantadina de San Xoán de Veiga. Será no transcurso da misa onde a agrupación coral acompañará a celebración litúrxica. Ao rematar a mesma, a coral dará un pequeno concerto para os asistentes, cun repertorio de 3 cancións. Este acto está dentro do programa Musiqueando da Deputación de Lugo, onde as asociacións que o pediron, o ente provincial envíalles unha agrupación, unha iniciativa que fai posible que todos teñan a oportunidade de poñerlle un pouco de música á festa de cada pobo.